Benvidos aos debates de Correo Televisión. Hoxe imos falar de animales. Pareceralles o mellor un tema superfluo, pero hai que poñer o foco sobre os animales, hai que poñer o foco sobre o respeto que nós demos a eles e como cuidalos e que convivamos todos nunha perfecta armonía. Temos connosco nesta mesa a Carmen Martínez, que é unha das componentes de SOS Animalia, benvida. Buenas tardes. Temos tamén a Noa Morales, que é concelleira de Benestar Animal, benvida, Noa. Hola, boa tarde. Aquí do Concello de Santiago, lóxicamente. Temos a Anxa San Juan, benvida, Anxa. Hola, Carlos, que tal? E ti eres unha gran amante dos animais. Moitísimo, sí. E temos a Anita Míguez, que é do grupo da Asociación Micos do Barrio. Estaba a pensar como comenzar isto e dicía ao principio, non, que ás veces a xente pode pensar un debate sobre animais, non? Non haberá cousas das que falar no mundo. Estaba a pensar nunha anécdota que cando a lín a primeira vez chamou a atención, cando reflexionei e entendina, non? Hai un escritor que a mí me gusta moito, que se chama Alejandro Palomas, e ten un can que se chama Rulfo, do que é o seu compañeiro vital, non? Entón, el contaba que este ano non podría estar na Feira do Libro de Madrid, que para ele é unha gran oportunidade, non? Para un escritor, porque hai un ano Rulfo estaba nunhas condicións moi malas, tivera que someterse a unha operación, el prometeralle que se saía ben, non? Que un ano despois irían a pasear polo campo, non? Entón, alguén que renuncia a un animal por tanto. Vos entendedes isto, non? Vos podes chegar a entender un amor incondicional polos animais. Justísimo. Sí, perfectamente. Sí. Por que aportan? De todo. Aportan compañía, que eu creo que é o fundamental, e aportan de todo. É que cando chegas a casa, sí. Chegar a casa e atopar ali a tua mascota recibíndoche é unha sensación estupenda, verdad? Hai moita xente que non lle gusta que digamos mascotas, non? Bueno, non sei, eu sempre lle chamei mascotas. A ver, todo se pode levar ao extremo, non? Depende de cada persoa, a apreciación que teñan. Eu, para mí, son da miña familia, pero, bueno, entendo que moita xente lle chame mascotas. Sempre que o trato e que estén ben cuidados, como se chamen, dame igual. Isto, ao final, como podes utilizar a palabra parvo, non? Podes dicir parvo, ser cariñoso, non? Parva, ou podes soar a filla de, non? Claro, é como utiliza as palabras. O certo é que hai que poñer o foco porque hai asociacións, hai un refuxio tamén, non? Chamase refuxio tamén, que é isto que sempre... Hai un refuxio, nós desde aquí facemos un chamamento para que a xente non utilice os animais como un elemento decorativo, un complemento máis, senón que hai todo tipo de animais no refuxio que se poden... Adoptar, sin necesidade de comprar, sí, claro. Ti tes unha gata adoptada, non? Eu teño unha gata adoptada. Non é do refuxio? Non, eu collina dunha casa de acollida de Aguiño, de Ribeira. Les mando un saúdo a Tamara e Marisol, que son as que a coidaron ata que acollín eu. Ten 5 anos, chamase Puma e mostra un amor incondicional que é incomparable. Non hai nada no mundo comparable á lealdade dos animais. Eu, polo menos, penso así. Para min é como se fose a miña filla. Ás veces chamame exagerada, pero de verdade que o sinto así, porque é como se mo demostrase día a día. Cales son as tarefas que tens que atopar no día a día, se as máis habituais no que é o coidado dos animais ou xestionar de algún xeito os animais aquí en Compostela? En xeral? Si, o máis habitual. Pois o máis habitual no Concello hai un servicio de recollida de animais abandonados que logo pasan ao refuxio, e ali no refuxio pois poñémonos en contacto cas familias do animal, no caso de que leven microchip, que desgraciadamente hai moitos que non o levan. É un sistema non só de control, sino tamén de localización da tua mascota. É moi cómodo, non? Porque pasando o lector de microchip sabes enseguida aparece un número de teléfono, solo chamas, ponte en contacto, veñen a recoller a mascota que pode estar perdida, que lle pode pasar a calquera. A min pasoume tamén, perdeuseme unha vez marchou correndo e tivena que ir a recoller o refuxio. Como calquera, non? Como calquera, sí, pode pasar. O sea, a veces, bueno, pues eso, creo que dá gusto non ter un servicio tamén que funcione neste sentido, que poidas ter. A xente ten que concienciarse tamén da importancia a veces de poñer o microchip por esta cuestión, non solamente por un tema pues, de control do animal, en la que teño que decir que nos temos atopado desgraciadamente algún caso na que con microchip e non queren vir a recollelo, que tamén é outro problema. É menor,
pero que hai algún caso. Bueno, a mí dime bastante da persoa, pero bueno, esta é unha opinión, esta é unha opinión absolutamente subxectiva, pero e este basicamente así como cada vez hai menos animais de todos os xeitos, non? Pola rúa. Eu creo que na rúa cans abandonados non hai, o que sí que hai na rúa son os gatos rueiros, obviamente, non? Que son as colonias felinas que, bueno. Diso falaremos. Sí, diso falaremos porque aquí está Anita que con isto de micos de barrio que bueno, gustaríame que o explicases. Pero antes, Carmen, sos Animalia. Que facedes vos? A parte dun calendario moi chulo... Bueno, somos unha asociación pequena que levamos uns anos traballando, eu inicialmente de voluntarios do refuxio de Bando, pois que querían facer outra cousa, o refuxio tampouco non dá abasto e o mellor a veces tampouco non é o mellor para moitos animales, por exemplo, que están con problemas de saúde, con casos complicados, con alguna minusvalía, con enfermedades crónicas e que un refugio... Pero ti vas ali, queres leválos a todos para casa. Ese é un problema gordo. Queres leválos a casa a todos. A todos, pero non le pasa a todo el mundo, entonces eso, non todo o mundo, algúns non queren nin os seus. Ese é o maior problema con respecto aos animales. E vos que facedes en Animalia? O que podemos, de entrada, maiormente dar asistencia veterinaria e buscarlle casas de acollida, porque nós non temos un refuxio físico onde meter os animales, traballamos con casas de acollida, que son xente particular, nós, compañeiros, conocidos, que ofrecen a súa casa, un espacio, o seu tempo, o seu fogar para poder ter un animal ou máis, que se recuperen de algún atropelo, de enfermedades, de a estancia de abandono na rúa, que é terrible como aparecen moitos animales, e mentres tanto vamos buscando familias responsables, que esa é a idea, que eses animales non volvan a pasar por unha situación de abandono e dejadez, porque é o que é demasiado habitual neste país, por desgracia. Parece que non sei por que moita xente se empeña en ter animales. Se non os queres ter, non hai ninguén che obliga a ter animales. Se os queres ter, tens que asumir que é un compromiso, que son unha responsabilidade, non é solamente ver a película que bonito é ter un can. O can hai que sacalo tamén cando chove, cando fai sol, cando neva, cando vai temporal, cando... eso todos os días e varias veces ao día, e todos os animales teñen unha serie de necesidades que nós temos que estar seguros de estar dispostos a poder cubrilos. Senón, mellor que non o teñas. A mí o que me chama a atención é que este refuxio, por exemplo, estades vos, e non sodes as únicas asociacións, non, ainda hai máis, hai moitas. Non damos abasto. Xusto, non dades abasto. Hoxe en día, moitos animais están esterilizados, pero segue habendo animais, co cal... Sí, porque... Ti fas así porque non todo o mundo o fai. Non. Pero, quero dicir, entón hai moito abandono de animais. Moitísimo abandono, moitísima cría irresponsable, están esterilizados... A que te refires con cría irresponsable? Que teño unha cadela ou teño unha gata e que me dá igual que quede preñada e teña gatiños cada X tempo, regalos, non sabes a quen os regalas, non sabes se eses animais van a vivir, se van a ter cuidados, se van a esterilizarse, se van a seguir tendo camadas. Unha gata sola en un ano pode ter 2 camadas se a deixas. Teñen acceso ao exterior, a maioría de colonias son de gatos domésticos, salen dunha gata ou de 2 gatas, de unha casa que a gata anda por fora e que ten gatiños cada 2x3, que ás veces pois os donos encárganse deles e outras veces non, encárganse no mal sentido. É difícil a concienciación, Noa? Eu penso que non. Eu penso que non é difícil. Penso que é lento. Sí. Penso que é moi lento. Eu, por exemplo, pareceme atroz, cando falábamos de... O sea, había unha cousa como típica, tráxicamente típica, que eran as bolsas de gatos tirados... Sigue sucediendo. Bueno, non, vamos a explicarlo, porque se alguén non se dou conta do que é, tamén que se sean conscientes de algo tan tráxico como nos povos, se non son nos povos, hai unha camada, sobre todo de gatos, máis que de cans. E cans tamén. Métense nunha bolsa, átase e ali morras
O sea, como, o sea, botamos as mans con outras crueldades do ser humano, a mí isto pareceme cruel igual que... A contenedor, Nos Nos contenedores. Están deixando nos contenedores. Sí. y Nos los que... contenedores na cidade. Sí, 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 sí. O sea, non estamos falando... Aparecen, sí, aparecen en bolsas, non teñen por que aparecer no contenedor, ou mellor aparecen pois no monte, pero sí, a veces, desgraciadamente, pois, tamén no caso do refugio no tema dos gatos, non recibimos moitas camadiñas de gatiños pois recén paridos, sí, dentro de bolsas, sí. Pero é atroz. Entón, eso, é terrible, moi sí. difícil concienciar, o sea... é lento, claro. Non é difícil, o sea, é lento, pero eu creo que noto no meu entorno, o sea, eu creo que o problema é que non é un problema, non? Nós temos uns máximos porque no medio hai moito sufrimento tamén, non? E parecen que os poucos pasos que se van dando que son excesivamente lentos por sufrimento que entendemos que traen, pero eu noto en xente do meu entorno, eu teño que poñer o meu caso, eu sí que tiven sempre certa creencia polos animais, pero ata que tiven cadela por primeira vez na miña vida, que levaba moitos anos pedindo, pero isto de no, que non tenemos tal, que non tenemos non sei canto, hasta que un día, pois, por unha circunstancia aparece. É un exercicio de responsabilidade cara a quen... Concienciaste Claro. tamén, concienciaste de moitas cousas que antes non vías, que ahora de repente entendes. Con que ano tiveches a... Pois mira, veu cando eu tiña, eu creo que 18 anos. Pois era un momento difícil, porque querías sair Sí, e había que sacar pero a bueno, que pasear. levaba pedindo poder ter unha mascota na casa, ni te E fuches cuento responsable. tempo. Fomos moi responsables con ela, sí, moitísimo. Pero sí que notas que no entorno, pois o mellor pois, a nivel na tua familia, sabes, vas te enterando, vas vendo cousas que hai, entendes, pois vas te preocupando, non? E vas te concienciando de cousas. Eu creo que hai cousas que antes non eran impensables, non? Que se xude a unha muller como se xudou, creo que foi en Lugo, porque tirou unha bolsa con cachorros ao río, creo que foi uns anos, eso era impensable. Porque era normal. E porque era normal, Claro. porque estaba asumido como normal e agora non o temos asumido como normal. Agora que se concellos ou estemos en cidades intentando fomentar as cuestións de sacrificio cero, eso era unha cousa que non pasaba fai pouco. Que digo? Que hai pasos, non? O que pasa que a veces como vemos o sufrimento diario que hai na rúa e que hai nos sitios, pois nos parecen moi lentos eses cambios, non? Pero eu son positiva, eu creo que a xente cada vez concienciase. Eu creo que ademais aí pode falar micos, non? Pero eu creo que hai experiencias de barrio que son moi educadoras. E eu creo que Fontiñas, por exemplo, é un caso deses, non? Claro, o caso de Micos, creo que quería pasar xusto despois do que estabas a dicir ti pola conciencia, non? O caso de Micos no principio foi polémico, non? Moito. E incluso pasámolo moi mal, moi tiveches rexeitamento. Total. Contanos un pouco como foi a... Pois empezamos dándolle a presidenta da Asociación Ángeles, e máis eu, escondidas debaixo dunha árbore a 4 gatiños. Porque vos vivíades na zona de Fontiñas, Sí, había unha señora maior que lle daba de comer. Entonces, un día a miña compañeira pois, empezou a axudarlle a darlle de comer. Entonces, eu un día vine escondida baixo do árbol. E pregunteille que facía ali. Claro, non me extrae, te sales un día da casa e ves a Claro, eu señora... salía co can e dicía, esta mulleriña que fai aquí. Entón díxome que había 4 gatiños. Entón empecé a axudarlle a darlle as comidiñas todas as noites e correusenos facerlle unhas casiñas, pero bueno, non las tiraron os veciños. Así esa 3 veces, hasta que se denunciou. Despois fixeron obras ali no sitio onde estaban e tuvemos que... Os veciños tirábanas por... Porque sei que os micos lle iban aos garaxes. Entón lle pisaban os coches. Ajá. Entonces, ese era o problema que tiñan. Nada, despois a xente por Facebook a ver que nos tiraban as casiñas de Prispan que nos facíamos, pois empezaron a chambarnos que nos podían facer casiñas de madeira e nos fixeron unhas casiñas de madeira preciosísimas. Movimos a colonia de sitio, ali non lle molesta a ninguén. Despois empezaron a chambarnos. E cando moves unha colonia de sitio, quer dicir, os gatos quedan ali, non... Os gatos valos levando pouquiño a pouco. O sea, ti chegas ali, o primeiro que faz é... Entón, que veñen detrás túa e vaslle ca comidiña, entón, saben onde pos a comida, o día seguinte voltas á mesma hora, o día seguinte á mesma hora, e chega un día que xa están ali, chegas ca comida e están los todos ali esperando, ca cabeciña mirando para ti, e para que lle des a comida. Vale, isto comeza na zona de Fontiñas. De Fontiñas. Vale. Explicarásme que non solamente lle dades de comer, facedes moitas máis cousas, porque nesas casas
nesas casiñas no interior hai unhas camas de polispán, hai Mantiñas. de franela que cada 2 días sacades, Sácase. metedes na lavadora. Cámbianselle, os camederos cámbianse todos os días, a auga cámbiase e ponse agua fresca todos os días. Que máis, agora temos a Miau, que está pochiño. Conta no caso de Miau, porque tamén... vale, isto tampouco vai ser un programa tráxico, non? Pero sí hai que simplificar, e así como falábamos de como se tiraban, como un animal que ten unha enfermidade e que vos sospeitades que é caseiro, No, sospeitamos non, o sea, porque é absolutamente de repente dócil. apareceche un mico miañando e desde o primeiro día o colles no colo, entonces diste, de onde sabe este mico? O levamos ao veterinario e que descubrimos que ten unha infección aquí cheo de ampolliñas toda a gorxa que se chama estomatitis e que non ten cura, pero o tratamento é moi caro. Entonces, pois nada, Miau ten a súa casita, ten a súa madriña, unha madriña moi boa que se porta moi ben con nós. Porque debido á enfermidade que ten, Necesita Miau uns cuidados, o sea, necesita. non pode tomar pienso. Claro, toma ten que unhas tomar latas latitas gourmet, toma que costan 0,65 cada unha. Sí. Sí, claro. Sí. Claro, e isto é alguén anónimo. 3 a mediodía claro. e 3 á noite. A Miau vamos 2 veces ao día. E despois Todos os días. colledes o gato cada pouco, levadelo ao veterinario, veterinario, sédano e... Con unha agulleña moi pequerichiña, botanlle o antibiótico xa directamente nas feridiñas que ten. E, bueno, botase unha boa temporadiña e aparte damoslle antibiótico todos os días na Eu vou comida. dicir unha cousa e tamén isto non vai ser nada obxectivo, isto é unha opinión miña persoal e como traballo aquí e presento eu, podo dicir. Podes decir. Claro, entón, a persoa que tiña Miau, non? Que tiña un Sí. gato que é un ser vivo, non é quen de darlle os cuidados que necesita, Sí. eu creo que se ten fillos, tampouco lle dará os cuidados que necesita. Ou polo Creo, menos, porque son os valores. Os valores é que Exactamente. que non podes ter o sea, xente anónima, non? Sí. Porque ao final unha persoa que tampouco lle saca un beneficio ao gato, non é que o gato lle de compañía, non é. Como isto ser madriñas ou padriños? Pois... Pide, ti aproveita e pide. Eu aproveito. Pedi de todas, ti non pidas Pois- nada, que ti non tens nada que pedir. Eu teño que pedir Teño tamén, que pedir, vale. Eu teño que pedir. Vale, pois Pois pedi de todas. ser madriña ou ser padriño consiste en facerte cargo dos seus gastos veterinarios e pouco máis. Isto pode ser calquera. Calquera. Despois temos o grupo Teaming, que é doar un euro ao mes, que te podes dar de baixa cando queiras. E despois, se queres facer un ingreso, temos conta no banco. Se queres facer un ingreso, pois xa é simplemente escribir a Facebook, pedir o número de conta, podes facerle un ingreso. E o que máis nos fai a xente é facernos un ingreso directamente nas clínicas veterinarias cas que traballamos. Vale. Tanto San Roque como Media Lúa, que tamén traballamos en Servet, pero como en Servet estamos co Concello que é que nos está Esterilizando. pagando as esterilizacións, pois os nosos van a Media Lúa e máis a San Roque, e nos fan os ingresos xa directamente ali. Ben, porque vos eso, non solamente dades de comer, non, antes disto. Comezaches en Fontiñas. Comezamos en Fontiñas. Sí, pero hoxe en día non estades solamente en Fontiñas. No, xa temos unha colonia en Aríns, temos 3 de San Lázaro, Monte dos Postes, un Anconxo, a da Ponte Pedriña, onde está ela, temos unha en Arzúa, E máis ou menos que número de gatos movedes? mínimo 110, 100 e moitos. Hai que darlle de comer todos os días, Todos. hai que vacunalos, Pipeta. hai que... Sí. Cada mes. Te explicabas unha cousa que estaba moi ben, que era cando esterilizades as gatas, Sí. esas gatas saen con un antibiótico para 14 días para que para non se lle garantir infecte, que... para que non se lle infecte E é un gasto maiores. Sí, pero compensa, porque eu non quito unha mica da rúa para esterilizala, para arriesgarme a que despois as 2 días me morra. Aquí o que estamos Para iso facendo, non a quito. o que estamos facendo, bueno, o que están a facer elas, é algo tan sinxelo como os animais están aí, os animais non podemos matalos, o sea, Exactamente, non pode, claro. son uns seres vivos, Claro. o que estades é controlando un pouco a natalidade desos, Sí, para sí. que non acabe sendo... Claro, que en Fontiñas, quitando os que nos deixan abandonados, non volveu a aparecer ningún bebé máis. Pero por eso non protestan ninguén, non? No, Os abandonados. no. Ansi, Entón, cada vez que dime. os levamos, pois eso, levan pipeta, desparasitación interna, vacina e o antibiótico. E despois nós, pois a todos os que se deixan tocar, porque temos moitísimos que se deixan tocar. Entón, cada mes, pipeta, pas pulgas e pos carrachos. Parásitos internos, a pastillita mezclado cunha pouquiña lata de lata rica,
xa o Concello nos proíbe darlle comidiña húmida, pero para as pastillitas, Non queres saberlo, claro. para as pastillitas sí que lle Non damos contou, non, latiña. como estabas? No, No, o que pasa que... As no, pastilliñas temos que darlle claro, esto é con normal, o que comida pasa que húmida. normalmente nas alimentación o que se lle pide ás alimentadoras é que utilicen comida seca, porque Exactamente, para moito que non dos se problemas que houbo no seu momento en algún sitio, pois o mellor era a xente que porque non Sí. sabe e porque home, eu teño atopado polos enteiros alimentónicos. Polos enteiros. Claro, o problema é que Basura. moita xente a veces non Restos con de comida. toda a súa boa Claro, intención de e todo. leva restos de comida para poñerlles, o que Sí. pasa que eso mellor no verán, imagínate. Espinas. Non pode ser, Eso claro, cheira, no. non pode Generan ser, que non quita que calor, el mal Hai olor, xa gatos que necesitan tomar determinada comida Sí, húmeda, non? pero para as Estamos pastilliñas con temos cuestións, que darlle. Si non, De non a feito, comen. deixanlle espiñas, e un día un dos miquiños que temos, que se chama Brezo, e un día que fun a darlle de comer vinlle a boquiña un pouco hinchada, e levámoslo ao veterinario e tiña unha espiña clavada. O sea, tuvo que estar con antibióticos por unha espiña. O sea, que eso de que os gatos comen espiñas... Porque hai mitos, é como o leite. Sí, Como do leite. non poden sei tomar por que leite. si o das espiñas, as raspas de pescado dos gatos e o do leite, unha cosa falábamos que está... ti máis eu antes dos coellos, non? Sí. E tampouco é moi bo que abusen da cenoura, porque ten moito azúcar. Tamén. Hai que darlle como cada 15 días Sí. ou unha vez a semana Sí. como moito. Hai certos Sí. mitos alrededor dos Sí. animais, Sí. porque teño mascota, O que pasa que eu teño unha conexa que ten xa casi 10 anos. Convenceremoste para que dates un mico. Pero non, os dous non conviven porque a miña conexa é como a min territorial. O seu espazo, ela me seu, entendémonos, no noso Sí. castelo, ela me seu, ela ten o seu espazo, eu teño o meu, e xa somos os dos maiores. Se metes un miquiño piquirrichiño, Sí, non a vexo, pero bueno, intentámoslo, sí, despois falámolo, Vale. vale. Anxe, ti de repente vas a vivir a zona de Pontepedriña, non? Cerquiña, sí, cerca de Sar, no medio, sí. Sí, e como acabas ti involucrada e colaborando? Porque ao final ti, o pouco tempo libre que podes ter, invirtes moito del en... Pois sí. Bueno, partindo da base de que son unha forofa dos animais, concretamente dos gatos, pois pola a casualidade quixo que pasara por ali un día, vin un gatiño. Entón, a meu mozo tamén lle gustan moito os gatos, e díxome, Anxa, vin outro gatiño. E dixen, pero cantos hai? E conforme pasaban os días e pasaba pola zona, vin que había moitísimos gatos diferentes. Coincidín cunha rapaza, con Raquel Sende, e díxome que era unha colonia moi grande, e, bueno, eu, se vexo un miquiño rueiro, pois sempre lle dou unha latiña, porque me encanta. Latiñas non, non comida húmida. Vale, claro. É que non aprendemos comida seca. Doulle comida. Vale. Pois non, aquí aprendemos todos. Entón, non se lle poden der latas excepto a miau, porque senón morrería da fame, porque ten un problema na gorxa e Sabes senón... o que si se pode facer? Darlle un poquinho de lata, pero despois retiras o... Claro, o problema é cando... que quede la comida, lo que puede quedar es el pienso, porque seco, no huele mal y no tal. A min non deixou me tocado co do polonteiro. A min que deixaron un polonteiro. Dárselo y aparte normalmente si se les da no va a quedar nada. No, o único que tens que facer é recoller a bandexiña e levala para lavar e xa está. Normalmente doulle pienso seco. Ben. Encontréme con Raquel, dáballe de comer a diario, explicaronme o da colonia, fonme involucrando, porque queiras que non involucrarte nunha actividade de benestar animal, pois eu considero como que che fai mellor persona. A min produce un benestar emocional moi grande. Fixemos piña, Raquel Sende, Tania e máis eu, xunto con Pilar, que é a señora que leva a colonia. Entón, cada vez hai máis xente involucrada, polo menos en darlle de comer. Nós catro somos as que mantemos a zona limpia, quitamos os restos, intentamos que non haxa comida perecedereira que lles poida facer mal ou sentar mal, manter a zona hixénica. Tivemos tamén casos de catarriños, dábamos de medicación con xeringa aos gatiños, e cando unha non pode vai outra. Estamos sempre en permanente contacto, estamos sempre coidando deles, é unha maravilla. Ti me contabas, por exemplo, cunha das cousas que coidabades moito era no inverno darlles pensos de alta gama para que aguanten mellor o... Agora no inverno estamos gastando un pastizal en pienso, porque o precisan, porque fai moito frío, ainda que estén nas casiñas, fai frío, chove, mollanse,
Entón, agora no inverno, o tema de comida de pienso bo de boa calidade é moi importante para eles. O caso de Galicia é moi curioso, porque é unha terra chea de animais, non? Quizás pola cantidad de verde que temos, pero teño a sensación como que vivimos de costas os animais, non? Cando tes un, cambia Sí, pero isto a xa, vida. pero penso que isto xa é de xeito individual e despois tamén, non digo na cidade, pero, bueno, sí, que moitas veces os animais andaban pola casa, non? Sí. Pero es la costumbre, sí, un poco barbaritos, que son un poco barbaritos. En general, de que lo que se hacía de toda la vida es costumbre y como que te acostumbras a ver cosas que después nos parecen normales. Ese do can atado, tirando Sí. Y sigue existiendo y lo peor de todo es que sigue siendo legal. Eso no es ilegal en este país o en esta comunidad autónoma y sigue existiendo y seguirán existiendo eso. Primero, ya que no hay unas leyes muy buenas, pero segundo, que tampoco que no se cumplen las leyes que hay. Hace 1000 años, ¿cuántos años que el microchip es obligatorio? 15 años por lo menos. En los perros, ¿cuántos perros te encuentras con microchip? Cuando te encuentras un perro con microchip, das gracias. Dios mío. Y no es lo habitual, es la excepción encontrarte el perro con microchip. Y es ilegal. ¿Por qué no se cumplen las leyes? ¿Por qué no se hacen cumplir las leyes? Te topas no solamente con la gente, y no pasa solo en las aldeas, que en las aldeas, eso, eran otros tiempos, eran otras épocas, eran otras situaciones, veo hasta Sí, que non quero dicir que non quixeran os animais, No. pero que quizás había máis proliferación de animais, bueno, por quizás de eso, outro xeito. el tema incluso de los cachorros en la bolsa, eso, en una aldea en otros tiempos incluso podía tener sentido en el sentido de que no proliferaran no existía la esterilización, hoy en día existe, pero que sigue siendo poco accesible, es muy cara. La mayoría de la gente no está concienciada y bueno, es toda una cadena enorme. Solamente un solo animal sin esterilizar va a procrear muchísimos problemas futuros que son los que van a acabar o maltratados o abandonados o tirados por ahí o en refugios o en perreras. Y antes tú dabas por hecho, no te quise interrumpir, Sí, pero sí, los gatos están en la calle y no los podemos matar. Eso lo dices tú y lo das por hecho de que es así. No, en muchos sitios no es así, están considerados como plaga y hay quien llama empresas de desratización para cargarse colonias de gatos. Pasa, así. Pero onde? En Santiago. En muchos sitios. En Santiago. Sí. Pero mucho... E aí non pregunto, que non sodes ninguna abogada, non se comete unha ilegalidade? Sí, pero é moi difícil saber quen o fixo. Y es muy difícil demostrar y es muy difícil todo. Y después que hay un limbo legal, que ya los perros no están muy... los perros dentro de lo que tal, pero el resto de los animales, gatos y ya no... Bueno, hoy en día también ya hay problemas con todo lo que se pone de moda, animales exóticos, con los conejos también, con los pájaros, con... Por favor, déxeme decir unha cousa, non son xoguetes, a ver, en xeral os animais non son xoguetes, pero os conexos non son xoguetes. Entón os conexos deixemos de darlles galletas, deixemos de darlles, porque así viven tan pouco, o que falábamos antes Anita Mesa, o conexo era conexo A tamén. miña ten así. Durou 8 anos, a comigo. miña vai polos 9. O sea, o conexo non é un animal de duración curta, si se coida, como, home, podeche pasar... Las tortugas que venden... Las pequeñas, las tortugas viven un montón de años, se las compran a los niños como si fueran el juguetito del momento y después se tiran, hay esa conciencia de no importa nada y nada importa, y si ya pasa con perros, que en cierta medida hay una cultura de verlos ya como una cosa un poco más, eso es un animal de compañía, es una mascota y tal, pero ya no hay mucho respeto con los perros, que en las películas y en todo se ven como algo muy... que lo vemos más próximo y más... tenemos más empatía hacia ellos, pues con los gatos están en un limbo legal de que no es obligatorio ni que tengan microchip ni que nada, aun por encima si tienen acceso al exterior, pues los gatos... Otro mito de son felices viviendo por ahí a su manera, la bucólica idea del gato callejero, qué vida más estupenda y qué maravilloso, y no se acostumbran a vivir en casa. Mentira todo, a ver,
tienes que ser responsable de tu animal, si tiene acceso al exterior o no tiene acceso al exterior, tienes tú que cuidarlo y tienes que ser responsable de que no le pase nada, de todas las crías y la descendencia que tengan tu animal, también es tu responsabilidad, y eso mucha gente no lo tiene. Ya te digo, la mayoría de las colonias felinas salen de animales que sabes que tienen dueño, Sí, sí. pero no hay manera de hacer nada legalmente, súper difícil. Y Hai animales malos? No. Sabedes que hai, sobre todo nos cans, certas razas que... No, hai Donos irresponsables. donos irresponsables total. Sí, eu creo que sí. ahí es como las personas o los niños, si tú no le das socializa eso como nosotros, si tú te enseñan o no te enseñan nada, porque ya no es como los eduques, oigo la frase esa, como los eduques. La mayoría de los peores que he recogido yo en peores circunstancias y más maltratados y más, todos no estaban educados de nada, y de verdad los mejores, buenos, cariñosos, un agradecimiento, Vou darlle a unas volta. cosas, Hai animais perigosos. pero no por su raza. Pero eso, Pola raza, a xusto. raza non ten nada que ver. Creo que hai que desmitificar un poquinho o tema dos chamados potencialmente perigosos, non? Eu creo que hai cans que teñen necesidades diferentes. E posiblemente un PPP pois necesite un nivel de actividade moito maior que o que pode necesitar, pois non sei, un canicho, unha raza moita máis pequena con menos actividade. E o mellor necesita máis actividade, e o mellor necesita unha actividade diferente, e o mellor para ensinarlle necesitas máis paciencia que con un golden retriever, que o mellor con decirlle dúas veces a un golden que no, Sí. pois entende, o mellor un bulldog, no. Necesitas máis paciencia tamén para ensinar, e logo, insisto, que teñen necesidades diferentes. Fanse perigosos? Bueno, eu non sei, a veces vexo así os canciños moi pequenos, que eu creo que están moi mal educados, os canciños moi pequenos, e digo, Dios mío, se este can pesara 30 kilos, e anduvera así, sabes, pola cidade, no, tal, sería un problema, y a ti te echaban del sería un pueblo, problema, vamos. sí. Sí. E eu creo que tamén a veces tamén como os eduques, non? Os cans, obviamente, cando a veces responden mal, a veces é porque tamén están tratados de mala maneira. Básicamente creo que los que nos tenemos que educar somos nosotros, mayormente. Tú cuando vas a un adiestrador o a un educador canino, bueno, si te dicen, yo me llevo al perro y te lo traigo tal, Sí, ya Malo. escapa, huye. No, los que tenemos que aprender primero a entender al animal, las necesidades o lo que nos quiere decir con lo que hace o con lo que deja de hacer y cómo tratarlo somos nosotros. Y hay muy poca conciencia en ese sentido de entender lo que tenemos. Eso, cualquiera puede comprar un conejo sin saber las necesidades que tiene, Es que los ni si las conejos, de puede. verdad, los Con los conejos conejos hoy- y con todo, y con todos los animales pasa. Y todo lo que se pone de moda, y como tener un gato, un perro, ya era muy normal, ahora también es un drama con los animales de todo tipo. Y eso, y sobre todo porque hay una legislación muy laxa y con por encima de eso, que no se cumplen las pocas leyes que hay, entonces hay mapaches por ahí a patadas, que está prohibido tenerlos, y si encuentras un mapache el pobre está condenado a muerte, pero hay unos sitios que tienen en su página web que te venden mapaches, no sé qué, no sé cuánto y de todo. A ti si topas un mapache, está condenado. Está condenadísimo. Nosotros, es que en una ocasión nos pasó y vas aprendiendo no teníamos ni idea de animales exóticos ni de ningún tipo, y apareció en una aldea de Ames un mapache que parecía que sí que debía ser doméstico. Lo encontraron y lo metieron en un gallinero, y además estaba herido, entonces preguntamos por Facebook, pues anduvieron detrás, bueno, de nuestro presidente y de nuestra directiva, los de medio ambiente y no sé qué, no sé cuánto, como si tuviéramos una bomba, primero que no lo teníamos nosotros, se escapó al día siguiente, no sé si por suerte o por desgracia, pero aún intentando racionalizar y buscarle opciones y decir, bueno, vale, es una especie exótica invasora y tal, pero habrá maneras de, si es un animal doméstico que ya se vendió o que ya está aquí, manera legal de poder tenerlo. Y no investigamos mucho porque a los 2 días o al día siguiente ya se perdió, ya se escapó, pero no nos daban opciones. Eu penso que é importante diferenciar entre animais domesticados e animais salvaxes. E a diferencia entre ter un animal domesticado, que pode ser, mira, vai dende unha vaca ata un gato. Sí. Eu xa incluo moi amplo, a ter un animal salvaxe que non vai, decir, non vai estar a gusto vivindo nunha casa nunca, ni contigo, nin encerrado, nin nada. Temos No, caso pero... tan grande como dos circos, que utilizan animais salvaxes, que os sacan do seu hábitat, e bueno, a verdade é que eu creo que visitar os circos a veces
É moi triste. Os zoolóxicos. Mira, cando ves así estos animaliños... No, ahora non les... Puxen porque ibas preguntar por iso, xusto, dixéchelo, vesme... Que opinades dos circos? Penso que os circos están tamén a traballar nunha evolución, non? Moitos circos están a traballar nunha evolución. Sí, porque os concellos non nos contratan. Cuenta e se quieren creer, o sea, se dan cuenta de la evolución. Hai outros que siguen empeñados en su... Pero bueno, tendrán que darse cuenta que pouco a pouco como mudou todo na vida. Evolucionamos e que al final cada vez vimos aquí cabalgatas, por non falar de grupos anteriores de goberno, pero a verdade que vimos cabalgatas con animais, unha cuestión que nos non comulgamos con ela, co uso de animais chegaron a ver sueltas de patos e de cosas. Que decir cosas xeral non comulgades. Non comulgamos tampouco, pero... Como puxeches hoxe. É verdad, tuxe. Non comulgamos e menos co uso de animais en espectáculos, ou co tema de circos, a veces se contratan circos que hai persoas disfrazadas de animais, pero nunca con animais porque realmente nos parece hipercruel. E sabes que isto é unha, non sei se dicir tendencia sexual, hai unha cousa moi divertida que teño que ver, hai un documental que se chama Fursonas, que hai xente que se disfraza de animal e eso, bueno, supón unha excitación pero disfrazarse de animais, animais polo medio non hai. Estaba pensando en xente disfrazada da patrulla canina ou unha cousa No, isto é un pouco máis adulto, Outro tipo de circo, non? Si, outro tipo de circo. Hai gente para todo, hai gente para todo. Si, chámase Fursonas esta... A ella non lle... Entón, vos que opinades de, bueno, o circo non clásico, porque o circo clásico non tiña animais, non que se acercaba máis ás acrobacias, este tipo de... E que detrás do circo, ti, a xente que vai a velo, ti ves o animal o que fai en 2 minutos. Pero claro, hai que ver o traballo que está detrás, as horas que pasou ese animal para que consigan facer o que teñen que facer, as horas que pasan encerradiños en unha caravana que non se poden nin mover. As condicións, supoño. Todo. O estrés. Claro, ti pensa que si cando levas un can ou mellor nunha viaxe que vas da túa casa a casa dos teus pais ou calquera cousa, xa o que se estresa no coche. Imagínate un animal que este constantemente, é un animal salvaxe, como decía. Por eso decía, non que non é o mesmo que un can que o mellor podes ensinarlle a sentarse e tal, e cambia unha galleta, que é unha cuestión propia ou característica pode ser dos animais domésticos. Non podo deixar de rirme pensando que vas ver a patrulla canina e aparece un tipo vestido de cabalo. De cabalo, así. É que era o único que estaba pensando, que a patrulla canina. Bueno, centrémonos. Vayamos ao que estábamos, que eran os animais estresados. Pois, non é o mismo, non? A ti para ensinar, que non lle ensinas, non lle ensinas a un tigre a pasar por un aro, é dicir, o estás obligando pola forza. Ti sabes a típica imaxe, porque eu creo que isto é a típica imaxe que temos nos do circo dos leóns dando voltas así sobre si mesmo. Bueno, pois eso é unha característica propia dun animal nunha situación de estrés moi grande, é dicir, eso é un síntoma de un... Exactamente, as estereotipias, non? Que son estas conductas que teñen repetitivas, non? De animais que están nunha situación de moito estrés. Pois eso é unha imaxe moi característica que temos todos asociados ao circo, como ese animal salvaje que dá vueltas así como se te estuvera rondando. Non ronda. Pois é a única posibilidade de moverse en un espacio reducido. Ya imagínate a nosotros que sí que estamos acostumbrados a ir en coche, a vivir en casas, a estar sentados todo el día, como quien dice. Imagínate vivir en un recinto así pequeñito, pues es un animal que debería de recorrer X kilómetros al día, que debería correr, que debería saltar, que debería tal, que viva en esas condiciones permanentemente, pero nos lo venden desde pequeños como algo tan guay, tan feliz, ver a los animalitos, poder tocarlos, hacerse la foto, que no lo ves, cuesta mucho sacarte de ahí y ver la realidad y ver un animal que están desungulados, que te tienes que fijar en que están así, en que la expresión facial que tienen y la expresión corporal que tienen, pero es algo que tienes que ver más allá de lo que nos venden, la felicidad del circo, el hacerte la foto, qué guay que vas a poder tocar un tigre, o eso, te vas de viaje de novios a no sé dónde, eso, hacerte fotos con tigres, subir al elefante, no sé qué, para nosotros, claro, son cosas que no ves habitualmente, lo ves ahí y digo, tal. Hay que ver un poquito, todo se aprende en esta vida y a veces si ves un poco por detrás de lo que la idea preconcebida que tenemos de lo que es eso,
te das cuenta sin mucho, fijarse mucho que realmente que supone eso, una vida de sufrimiento, y ya no solamente para el animal que está en el circo, es todo lo que hay detrás. Los padres de ese animal, se supone que ya nació en cautividad, no lo pudieron cazar. Hay muchos animales que están sometidos en esa cadena para que nosotros tengamos un tigre en un circo, que además eso, en muchos casos, en España ha habido rescates de animales, hubo 2 leoncitos que no les daban de comer para que no crecieran. Sí, é certo. Para hacerse la foto con los niños. Qué terrible. Zoo, que estamos acabando. Lo mismo. ¿Qué opinas los zoos? Que sé que temos caladiña. Dos zoos. Bueno, digamos que os animais non están quizáis sometidos á mesma presión que nun circo, pero siguen estando pechados. Entón non están totalmente cómodos de todo. O animal non podes quitalo do seu hábitat, particularmente, na miña opinión, é como se a ti te quitan do teu... Pero pregunto eu, se ti podes domesticar un animal, por que non podes domesticar outro? Porque un animal vive nunhas boas condicións na túa casa e non vive nunhas boas condicións nun zoo. Estou facendo un pouco de abogado do diaño, Pois unha cuestión evolutiva, porque para domesticar cans levamos non sei cuántos miles de anos, porque xa os exicios tiñan gatos, que isto, o sea, non sei cantos miles de anos por unha cuestión evolutiva. Ellos, básicamente, se foron domesticando no sentido en que tamén se foron como achegando se foron utilizando tamén aqueles animais que o mellor que tiñan características máis. Isto é un experimento que se fixo con ratas, incluso decir que se unían pois ratas que mostraban máis agresividade e outras máis mansas, e ao cabo de un par de xeracións, nas ratas é máis rápida, bueno, era unha diferencia, metías a man nun sitio e a rata estaba aí como moi alterada e noutro era moi mansa, é dicir, foi a propia persoa a que, bueno, ao cabo de moitos anos, estou falando, xa digo que o uso dos animais, de gandería e tal, é unha cuestión moi antigua. A través dos siglos, pois, fomos domesticando esos animais. Hai unha teoría de todo sobre que nosotros nos autodomesticamos tamén o cabo. Tamén ao mesmo tempo. Pedide cousas, estamos na reta final. Pedide cousas. Sentido común, humanidade, responsabilidad. Hai humanidade, mira, aí penso que a clave está niso. Las cualidades que supuestamente tenemos los humanos, que las demostremos, eso, básicamente tener sentido común, no asumir algo que no estés dispuesto, si no estás dispuesto a sacrificarte por otra persona, no tengas hijos, si no estás dispuesto a cubrir sus necesidades, no tengas animales. Si no te vas a responsabilizar de lo que críe tu animal o de no lo dejes criar, eso. Si no puedes asumir pues que va a tener que comer esto, o que puede necesitar atención veterinaria, o que no sabes qué va a ser de tu vida, a ver, nadie sabemos lo que va a ser de nuestra vida, todos podemos tener un imprevisto y nos puede dar la vuelta. Y hay casos en los que realmente, pues a veces sí que te da una vuelta y no puedes ocuparte de tus animales o incluso de tu familia. Eso es excepción. Pero son excepciones, exactamente. Pero si tú no sabes eso, si te vas a ir a Murcia y aunque te vayas, hay animales y te los puedes llevar. Eu coñezo xente que se vai cos seus exactamente. Si no estás dispuesto a hacerlo, no los tengas. Bueno, eu teño un colega que se marchou a vivir a Barcelona e Pancho seu can marchou con él. Y hay quien se fue para el otro lado del mundo, y hay quien se va de Aldea Nova para Bertamirán si no se pueden llevar a su perro. Anita, pide. Eu pido que non se maltrate os micos do rueiros. O sea, porque bastante teñen os pobriños con estar na rúa, pasando frío, pasando calamidades, para que pase o típico chistoso co can, mira un gato, para que escapen botalos a correr detrás do mico. Que non deixen restos de comida, que vayan a ver a exposición tan bonita que vamos a facer agora. Temos unha exposición de fotos para a Semana Preciosa no Centro Sociocultural de Fontiñas. Como a ligar de refugallo, non? Ten algo de refugallo esa exposición. Reciclaje. Sí, con ramas, todo. Sí, nos reciclamos todo. Gastar o mínimo, todo o que se pode reutilizar, vai todo así. Vamos a facer esa exposición con moitos micos de moitísimas colonias. Que esterilicen as súas micas se as deixan na rúa, porque un día nos apareceu un rapaz e nos dixo se recollemos micos, e lle dixemos que non. E dixo, non sei que a gata de miña nai acaba de parir 7 e agora non sabe que facer con eles, e lle dixemos que esterilice. Ai, non, é que ela non a quere esterilizar.
Pero se o teu neno non a quere esterilizar, non me veñas a min a cargar ahora con 7 micos, onde os meto? Entonces, eso, que esterilicen, que sean responsables, que non os maltraten na rúa, e que podía pedir tantas cousas. Anxa, Pois eu sumándome ás peticións das miñas compañeiras, o que sí tamén quería facer é un chamamento, xa que estamos ás portas do Nadal, que é moi propicio para que os pais lles regalen mascotas sí. aos fillos. Se non se van poder responsabilizar das mascotas, que non lles regalen, porque non son un xoguete, son un ser vivo e respira igual que a nós. Sobre todo cachorriños que despois medran. Efectivamente. Noa? Eu pido a xente que colaboren nas medidas das posibilidades, é dicir, que se non é capaz de facerse responsable dun animal, pois que non o regale, pero que hai moitísimas formas de colaborar, moitísimas formas. Podes Tamén, ser voluntario no refuxio, Podes non? ser voluntario no refuxio, podes ser padriño, é dicir, podes amadriñar un animal, podes colaborar de moitas maneiras posibles, tanto a través do refuxio como a través das asociacións, cos gatiños, co que máis che guste a ti, tes moitas posibilidades. E tes posibilidade incluso de, se non eres, insisto, se o mellor non vos podes facer responsable, porque un animal, ter un can, supón que tes que sacalo, que tes que atendelo moito, que igual non é o momento na túa vida, ou as túas condicións de traballo non o permiten, e tes nenos, se queres que tal, podes apadriñar un animal, ou sacalo a pasear, é dicir, os nenos poden vir ao refugio e sacalo a pasear, poden velo, incluso... Quizás ese sería o mellor xeito de comezar un traballo duns pequenos con un animal, que o primeiro contacto é que vexan tamén as obrigas que conleva ter un animal. Que hai moitas maneiras de colaborar, que se informen e que aquí, pues, como digo, pues, teñen a porta aberta a moitas opcións, moi diversas, tanto traballando con micos como a través do refuxio, sendo casas de acollida, que tamén poden ser no refuxio como con seus animales. Eu fui fai moitos anos casa de acollida de esos, e nada, e pues, que eso, que hai moitas maneiras de vostedes un calendario. colaborar. Estamos trabajando en ello, saldrá en breve, en estos días sale un calendario, pues eso, porque para todas las actividades que gestionamos, para los gastos veterinarios, pues necesitamos dinero. Moito, Y los veterinarios hay que pagarlos, aunque bueno, que muchos colaboran y que ponen su granito de arena y que obviamente ponen mucho de su parte, pero que generan gastos y que necesitamos también aporte económico, pues porque la mayoría de las veces pues son operaciones de trauma o cosas complicadas, entonces hay que realizar, aparte del trabajo de atender a los animales, hay que realizar trabajo también de organizar eventos, de hacer mercadillos, en nuestro caso el calendario, y hay que hacer cosas a lo largo del año pues para seguir recaudando fondos, que eso, que sí, que todo el mundo puede ayudar, o con tiempo, o con dinero. Hay quien piensa, ay, es que no puedo poner dinero, pero puedes pues venir a conocernos, claro, poner tiempo, venir unas horas a conocernos a los mercadillos, porque en principio es la única actividad así fija que tenemos en un sitio. Cuando tienes un refugio es muy fácil que si no es un día o es otro, claro, la gente acude allí. A nosotros nos preguntan, ¿a dónde puedo ir para cuidar animales? A mi casa no vas a venir. No tenemos un sitio físico, entonces es más complicado que la gente te conozca o poder coincidir con la gente. Ay, yo es que quiero ayudar. Como cuando empecé yo tampoco no era, ¿qué te vas a...? Cuando aparezca un gato, te voy, oye, mira, tú querías ayudar, ¿quieres ir a rescatar un gato que me están llamando, que está allá? Entonces es un poco complicado a veces el acercarse y el saber cómo implicarse más, pero bueno, va la voluntad de... Cuando uno tiene la inquietud, y al final es eso, los ves en la calle, tú pasas, los ves los dramas diarios que hay por ahí, y en la medida en la que uno quiera, pues se puede implicar. Carmen, Noa, Anita, Anxa, moitísimas grazas as catro por invitarnos. Dígolo en serio, pero absolutamente en serio, de corazón. Oxalá no mundo houbera moitas máis mulleres e persoas como a hai vos, moitas que non viñeron, que non se ven, pero... Oxalá, moitísimas grazas ás catro. Tomade exemplo, que viven con nos, viven ao noso redor, pero viven basicamente con nos. Os animais, era un tema moi importante, ata falamos de homes e de mulleres que se visten de animais e da patrulla canina. O importante, conciencia, axuda, e ser sobre todo empático, ter humanidade, que dicía Carmen. Nos marchamos, continúan ca programación de Correo Televisión, sexan moi felices.